Sí. Hola, boas tardes. Vamos a dar comenzo a esta sesión plenaria, sesión ordinaria correspondente ao mes de febreiro, ainda que se celebre este 2 de marzo, que temos os seguintes puntos. En primeiro, actividade de control. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria. Mesmamente dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión plenaria. Expediente 1082/2025, dación de conta do período medio de pago e morosidade do cuarto trimestre de 2025. A continuación temos un acta da sesión 26/1 de 2026. Non sei se teñen algunha cuestión que trasladar. Procedemos, por tanto, a votala. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. E pasamos, polo tanto, á parte resolutiva, onde temos un punto que é o expediente 555/2026, ditame da proposta de delegación de competencias para aprobación de proxectos non previstos no orzamento que non superen o 10% dos recursos ordinarios. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral do día de hoxe ditaminouse con 3 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 da Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, favorablemente a proposta de delegación de competencias para aprobación de proxectos non previstos no orzamento que non superen o 10% dos recursos ordinarios. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, traemos a delegación en Xunta de Goberno, unha proposta de delegación na Xunta de Goberno daqueles proxectos que non superen os 10% e que non están previstos no orzamento. Básicamente, esta proposta de delegación é por unha cuestión de operatividade e de eficacia, de xeito que todos aqueles proxectos que moitas veces están suxeitos principalmente a subvencións, os cales nos dan un plazo curto para a súa presentación e exixen ter o proxecto aprobado, pois calquer trámite destas características requeriría traelo a pleno para a súa aprobación. De tal forma que, se hoxe se aprobara isto con esta delegación, pois a tramitación sería máis áxil, máis rápida. En todo caso, os proxectos que superan o 10% sempre virían a pleno, incluso estando recollidos no orzamento, e despois hai outros, como son calquer tipo de proxecto de investimento que, por exemplo, se acorde nun remanente de tesorería, tamén ten que vir a pleno, porque é un propio acordo do pleno traer todos eses proxectos para a incorporación do remanente, de tal xeito que estaríamos a falar do que se pode considerar proxectos menores e de máis xestión máis áxil. Por lo tanto, traemos esta proposta. Abrimos un turno de intervencións. Non temos turno de intervencións, por lo tanto, procedemos á súa votación. Votamos, por lo tanto, o expediente 555/2026. Votos a favor. Abstencións. En contra. Ben, deixame contar, 2, 4, 6, 8. Pois queda rexeitado, polo tanto, por 8 votos en contra. Pasamos a continuación a mocións de urxencia. Temos unha moción presentada polo BNG, moción relativa ao 8M. Procedemos, por tanto, a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Por unanimidade, ten a palabra o señor Noia, a señora Galiñanes para a súa defensa. Boas tardes a todos e a todas. Moción do BNG para conseguir avanzar a igualdade real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo. Exposición de motivos. As portas do 8 de marzo do 2026, data na que o feminismo sai ás rúas en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon en reivindicación dunha vida de igualdade, especialmente no ámbito económico e laboral. Dende o Grupo Municipal do BNG
queremos insistir na necesidade de responder a un presente de armamento no machismo e avance dos totalitarismos con máis feminismo. O mundo vive nunha ofensiva de amenazas e dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a aposta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas fronte ao relato imperante de igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos. Entre as portas do 8 e o 10 de marzo compre rematar o socioeconómico e laboral. Constatamos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias da concatenación de crises que vimos nos últimos 3 lustros, tanto en termos de condicións da clase traballadora como a crise dos servicios públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e maioritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromisos da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostemento de servicios amplamente feminizados, como o servizo de axuda ao fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servicios públicos e tamén nos servicios especialmente dedicados á igualdade como os do CIN, móviles ou centro de crises de 24 horas para as vítimas de violencia sexual. Así, as cousas no ámbito sociolaboral vemos tímidos avances nos indicadores que son, en realidade, un espellismo. Este é o caso, por exemplo, da leve redución da frente salarial que, en realidade, explícase polo empeoramento das condicións laborales dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período do 2009 ao presente ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorable. En especial, no que atinxe aos principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración. Aínda que algúns dos indicadores observen unha lixeira mellora, a desigualdade persiste. Existe un maior número de mulleres desempregadas e inactivas de homes. A taxa de actividade femenina sigue por debaixo da masculina. Na taxa de ocupación ocorre o mesmo e a taxa de desemprego femenina segue a ser maior que a masculina. É preciso tamén recordar o diferencial negativo en contra das mulleres galegas, se facemos unha comparación do Estado coa Unión Europea. As taxas de temporalidade femeninas seguen a superar as masculinas e a temporalidade femenina é a maior en Galiza que no Estado e outros aspectos a salientar é que se constata o protagonismo das mulleres nos peores indicadores de temporalidade e precariedade. Aínda que habería moitos exemplos por debullar. Compre ter que, contra a interseccionalidade e como esta situación se agrava, se temos en conta factores como a emigración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar a enorme desigualdade que reflicta o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza, e que esta situación global e desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego.
con peores condicións económicas e falta de servicios públicos e políticos específicas. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado por novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como político ou cultural, e o que no pasado 25 houbo un incremento de feminicidios sen ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación, é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permanezca aos dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e coñecer as movilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación Municipal do Concello do Grove reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás movilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. Segundo, reclamar á Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a recreación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova a fortaleza ás públicas de igualdade, de forma transversal en todos os ámbitos de vida social, económica, cultural, política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidades xurídicas propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que a impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galiza. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reformar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos ou en comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de ratios mínimos de personal e favorecer a contratación da xornada completa, como mínimo, en todo o personal que sexa obrigatorio para acreditar o CIN. Listo. Moitas gracias. Ben, moitas gracias. Intervencións? Non temos intervencións, por tanto, procedemos a votar a moción presentada polo BNG. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos, polo tanto, ao seguinte punto da orde do día, que son rogos e preguntas. Como sempre, solicitamos que cada compañero ou compañera do pleno que quera solicitar rogos e preguntas solicita a palabra e despois os compañeros de goberno que queran responder fagan o mesmo. Señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todos. Queríamos saber se se vai tomar algunha solución, ou se lle vai dar solución a travesía de Alexandre Bóveda, a que transcurre entre a Rúa Terra de Porto e Alexandre Bóveda, a Rúa Alexandre Bóveda. Ese tramo pequeno que, dende que se fixo a reforma da Alexandre Bóveda, pois sufre innumerables inundacións, con pouco que chova, pois xa se inunda a rúa e hai ali unha vivenda
pois que lle costa bastante sair da casa cada vez que chove, non? Entón, queríamos saber, porque xa teñen coñecemento desta situación, xa dixeron que iban a tomar solucións, pero a día de hoxe non se fixo nada. Entón, queremos saber que se vai facer aí. Por outro lado, cando se vai proceder, porque se acordou aquí, ou nos afirmaron que iban a facelo, o cambio de sentido no tramo da Rúa Conchases, na que transcorre por onde está a peluquería Loli Otero, que, pois, para darlle saída a xente da Carballeira cara a Terra de Porto, non ter que ir cara ao cementerio despois coller Rosalía. E aquí dixérase unha vez que se iba a facer ese cambio. Logo queríamos saber cando se van a instalar as marquesiñas de Ardia e máis de Balea, porque en xaneiro a concelleira afirmou que estaban xa no depósito municipal, que xa se estaba procedendo a súa instalación, e dende o pleno de xaneiro só se instalou a que hai no instituto, pero as outras dúas siguen sin instalarse cando levan xa casi 2 anos sin elas. Tamén queríamos, pregunta recurrente, a situación da liberación ou tal do camiño da Xesteiriña, no camiño do que vai á Praia de Conroibo, pois como está o expediente ese, se xa se iniciou, se fixo algo. Isto vai a vir todos os meses hasta que se faga, pero bueno. En que situación se atopa a activación dos cargadores de vehículos eléctricos da Rúa Castelao? Porque creo que deso dependía tamén que se puxese a funcionar cobrando o de Alexandre Bóveda, que era provisional, dende agosto do 2023 está sendo gratuito. Pois queríamos saber como está esa activación e cando se vai instalar a que está fronte á cofradía, porque tamén era acordo, era facela de Castelao e máis a da confraría, os puntos de carga. E despois, cando se vai a colocar no seu lugar a fonte que hai ali en Concepción Arenal, ali detrás de Chiado, xa se nos dixo en varias ocasións que se iba a facer, xa creo que xa hai 4, 5, 6 meses que preguntei por ela, e sigue arrimada ali a un lado, co tubo saindo para fora, creando esa mala imaxe, mas, bueno, sin funcionar. Logo, cando se vai, non sei se é que xa pediron a garantía de obra ou non, pero cando se vai a proceder a reparación do local social de Reboredo, porque inaugurouse hai 3 anos exactamente, e está caindo a cachos, literalmente, caindo a cachos. Están as ventás, os bordes das ventás caindo, a parte de baixo está caindo, sigue a mesma grieta da entrada da rampa, sigue a mesma grieta no mesmo sitio, supostamente tiña que asentar, pero en 3 anos creo que xa asentou bastante. Entón, cando se vai a reparar. E falando de garantías, como está tamén a garantía do ascensor do auditorio, que tamén leva sin funcionar desde que se inaugurou. É a suerte, a veces funciona, outras veces non. Cando se vai a traer a ordenanza de bo goberno para incluir a moción de Esquerda Unida que se aprobara en outubro do 23 sobre as 2 horas en música nas atraccións de feira que se fagan no Concello. Vamos estar preto das festas do Carmen e volve a ser a decisión da Comisión de Festas que da vontade que se tiñan esas 2 horas de música cando hai unha aprobación aquí que indica que tiña que ir a unha ordenanza por obrigatoriedade. Logo, cal é o grado de execución do PSTD, do Gastromeca, como están avanzando eses numerosos proxectos que quedan ainda por facer. Dunha moción tamén de xullo de 2025 na que quedáramos en pedir os terreos do Sareb para acceder para a vivenda pública no noso Concello. Queremos saber se fixo algún trámite, se xa se xestionou co Estado a cesión deses terreos do Sareb. E, por último, queríamos saber se vai facer algo, por sempre se nos di que sí, pero levamos tamén 3-4 anos pedindo o mismo, no Alto dos Pardiños, aquel tramo de rúa que está deteriorado e que os veciños se ven bastante afectados a hora de querer sair das súas vivendas con vehículos pola peligrosidade que ten. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Leiva. Bueno, señor Noia.
unha afección. Vou falar así máis ou menos raro. Denose pasos, ou estánse dando pasos para normalizar os servizos de Secretaría de Urbanismo? O que quero dicir é que levamos máis dun ano fora da normalidade, en case todo, que atinxa empleo no Concello, pero estas dúas áreas de xeito moito máis grave, xa que están de prestado. Outro Concello nos está prestando os funcionarios, e isto durante un tempo, un mes, ou 6 meses, podría valer, pero, como dixen antes, levamos máis dun ano na que a Oficina de Urbanismo só funciona a pleno rendimento e atende xente 2 horas ao lunes. Iso está fora do normal e non é o correcto. Non son maneira de gobernar. Repito a pregunta, dense pasos ou están dando pasos para normalizar os servizos de Secretaría de Urbanismo? 2. No mesmo ámbito laboral, a encargada do almacén, que agora conserxe do colexio Valle Inclán, non lle puxeron sustituta, de tal xeito que cando se chama o almacén sabe un contestador automático. Teñen vostedes algunha solución en mente para isto, para este tema? Outra tamén, deste mesmo ámbito, o funcionamento do funcionamento do Concello. A edad quedou hai uns meses sen a señora Saba, que era a xefa que mandaba ali. Bastante ben, por certo. Buscouse o recambio caído ou estamos a esperar que se arranxe o problema solo? É moi importante que os postos que se ocupen o fagan de acordo á responsabilidade que se ten. Repoñan os empleos especializados e os outros para que non se veña todo abaixo. Que a veces é o que parece que vai pasar dun momento a outro. 4. Recoller os plásticos da lanzada con urxencia, estánse a espallar por todo o vago. A parte da imaxe da sociedade que dan, é de recibo responder ás persoas que amontonaron os plásticos recollendos e, de paso, enviar a xente que sepa por onde anda a recoller os que xa están espallados. Por outra parte, os cartéis de prohibido, os cans soltos, que tan explicativos son, estánse botando a perder e deberían ser renovados. Dar información sobre as razóns pelas que deben estar os cans con correa para que non o faga, para que quen non o faga sexa multado. Debería estar entre as prioridades do goberno, máis agora que vamos indo hacia o verán. Segue pechado o baño de Confín. Unha vez posto, por que non se abre ao público? Ademais, os baños do Corgo sempre seguen pechados tamén, tanto os de detrás da praza como os de madeira que se ven como almacén. Cando vamos a dar un servizo neste tema? As vallas da subida a Veloso siguen ali. Un día haberá un accidente, entón vostedes serán os responsables. Sabemos que agora mesmo están nas mans da Deputación as obras demandadas a da subida a Veloso. Deronlle algunha data de comenzo? Isto, señor Leiva, por favor, póñase en contacto tamén cos do PP da Diputación para que non se retrase máis a obra. 7. Houbo algún adianto no proxecto de Luis Antonio Mestre? O BNG, e penso que o resto dos grupos, tivemos unha reunión coa arquitecta na Arousa e puxemos sobre a mesa nosas dúbidas. Creemos que deberíamos reunirnos agora todos os grupos políticos desta corporación para poñer as dúbidas en común, para cando veña a resposta do proxecto da Xunta saber exactamente que é o que se quere facer. En todo caso, nos necesitamos saber se as nosas demandas se van a ter en conta tal e como se comprometeu vostede no pleno. Por último, na Gastroneca, meteuse unha empresa para licenciar as obras, para darlle máis pulo. Unha empresa que, por certo, nos salnos bastante cara. 40-100.000 euros, creo que eran, de 30 a 40.000 euros. Bueno, pois non vemos ningún movimento ao respecto. Está pronto a acabar o tema pronto a acabar o plazo de entrega da Gastroneca. Un pouquinho máis de información non viría mal. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Leiva. Sí, gracias. Bueno, por alusións. Señor Noia, a Diputación está aberto a porta a calquer representante
a calquer representación. Bueno, pois se o fixo pode seguir insistindo, aparte teño, creo, representación ali como diputados. E despois, por encima de min está o noso señor alcalde, que seguramente o atenda mellor que a min, ao mellor, incluso. Bueno, vamos a ver, eu quería preguntarlle, en primer lugar, se hai sentenza xa do xuicio que tuvo este Concello con San Mauro Velatorio, que, según parece, había unha reclamación de casi 600.000 euros de responsabilidade patrimonial deste Concello polo asunto que sabe vostede, por denegar unha licencia que a todas luces había que concederse, que se empeñou vostede en denegala. Quería saber se hai sentenza ou non dese pleito, dese procedimento xudicial. En segundo lugar, voulle preguntar polo Pexón. Me contestou no pleno anterior que estaba en Costas do Estado e que creo que nos pedían, ao Concello que fixera algunha modificación. Gustaría saber se fixo esas modificacións que requiere a Administración Central, a Administración do Estado. Tamén lle quería preguntar, en terceiro lugar, como vai o rumbo da relación de postos de traballo da RPT, que tan imperiosa é para os traballadores do Grove, se xa puxeron a primeira pedra da relación de postos de traballo, polo menos, cando menos. Despois, creo que preguntaron algúns representantes da oposición de outros grupos sobre cando habemos secretario, cando vamos a celebrar tamén que teñamos un arquitecto ou unha arquitecta municipal propio, a pesar de o traballo excelente que fai puntualmente o secretario que nos axuda, que desde logo lle agradecemos os seus esforzos, que ten que duplicarse, e tamén este aplauso tamén vai para, como non, para Paz, para a arquitecta. Tamén, por último, queríamos saber se pagou xa a SGAE ou non e que cantidad se lle pagou a SGAE por todos eses pleitos e, sobre todo, polas costas xudiciais daqueles litixios que tuvemos coa SGAE. Nada máis. Gracias. Moi ben. Compañeros ou compañeras que querades contestar o plantexado, se non, desde logo, tomo a palabra e contesto eu directamente. Señora Domínguez. Boas noites a todas e a todos. Bueno, solución... Espera, pon un micro, senón non se te escucha. En canto á primeira pregunta que plantexan os compañeiros de Esquerda Unida, a solución á travesía de Alexandre Bóveda, imagino que se refiere á travesía que hai casi enfrente de prefabricados, non? O calexón ese que está abaixo. Bueno, sí que estuvo ali un cargado e estuve con unha empresa. Agora a ver se está facendo aquí a empresa, a mesma empresa que fixo a rúa Alexandre Bóveda, a reforma. Está bastante complicado porque o nivel da casa é moito máis baixo que o do camiño. Entonces, é un sitio moi estreito, non é doado polos muros e eso. Pero, bueno, non paramos de insistir en darlle algún tipo de solución. Instalar marquesiñas de Ardi e Balea, eu espero que pensen que xa estarían postas, non sei por que motivo non se instalaron nos días anteriores. Algún problema técnico seguramente habería. En canto a activación da recarga eléctrica de Castelao e a instalación da confraría, é un PST tamén da Mancomunidade. Eu hai cousa dun mes ou algo así falín con algunha persona responsable do proxecto e dixeron que a principios de ano quedaría solucionado. Volverei a falar a ver cando os reactivan.
Fonte de Concepción Arenal, mañán podereime en contacto co encargado municipal de obras e servicios para ver que problema ten. En principio, creo que non... que con respecto ás miñas concellerías que non hai máis respostas pola miña parte. Bueno, si no Alto dos Pardiños estamos pendientes de unha... Ahora que temos o presuposto activo outra vez, de retomar ese tema. Moitas gracias. Moi ben. Vamos a ver. Cambio de sentido, na Carballeira, si é certo que falamos co jefe de policía e estamos pendientes de facer un par de cambios en Alexandre Bóveda, concretamente de algún mobiliario e algunha farola para poder xirar os vehículos de máis peso e, polo tanto, proceder a ese cambio de sentido. Situación de Sesteiriña, sí que lle trasladei a asesoría xurídica que traballa co Concello do Grove que tramitar o expediente para correxir a inscripción que hai no rexistro de cambados e facer os trámites para que quede constancia claramente de que iso é un vial público e que así debe permanecer. Respecto á reparación do local social de Reboredo, estuvo a arquitecta ali facendo o informe, revisaremos como está eso, non sei se se pode reclamar, vamos a ter que estudiar como está o tema da garantía pola obra, porque hai algúns que teñen diferentes períodos de validez, pero sí é certo que a arquitecta estuvo en ese ámbito. Respecto á garantía do ascensor, bueno, o ascensor do auditorio está metido dentro de unha reclamación conxunta que o Concello do Grove lle fai á empresa que executou o auditorio por máis de 400.000 euros. Reclamación que está aprobada en Xunta de Goberno, que se trasladou á empresa e que desde logo agora seguiremos co trámite, posiblemente pois iremos a un contencioso coa empresa, porque non solamente é o problema do auditorio, senón algúns outros máis que entendemos que son fallos estruturais e que corresponden á empresa subsanalos, de tal forma que, como digo, a reclamación económica á empresa do auditorio vai case aos 400.000 euros. Bueno, tomaremos nota sobre a ordenanza do Goberno para incorporar isto das festas sin música durante 2 horas e a execución do PSTD a día de hoxe pode estar nun 45% de execución. É certo que en estas semanas hai varios proxectos que salirán prácticamente conxuntamente, de tal forma que este porcentaxe de execución se poda incrementar, igual que en moitos concellos, prácticamente todos os concellos de Galicia, se está solicitando unha prórroga de execución e, bueno, tanto Xunta de Galicia como o Goberno están estudiando as peticións dos concellos para ver se amplían ao menos 3 meses máis a execución do PSTD. Bueno, son fondos europeos e a verdade é que estamos todos en unha situación máis ou menos similar de cara á execución. Respecto aos terreos do Sareb, si é certo que non solicitamos a cesión polo Estado. Hai un deles, por exemplo, Luis Amestre, que estaba estudiado por a arquitecta municipal e que estudiaremos máis profundamente porque non ten tan fácil saída en canto a execución de vivenda pública. Fan varias preguntas sobre a situación da normalización do secretario da área de urbanismo. Desde logo que daremos os pasos. En primeiro lugar, sacar a plaza de arquitecta municipal, o cal temos que traer a pleno, seguramente xa o pleno de marzo, a modificación puntual da plantilla, xa que está recollido o posto de enxeñeiro de edificacións, cando nós o que reclamamos é un arquitecto municipal. Feito ese cambio, solicitaremos e daremos cumprimento á oferta pública de emprego que xa está aprobada e que corresponde sacar adiante. Secretaría, bueno, pois lóxicamente o secretario que aquí nos acompaña hoxe, creo que todos podemos coincidir que está facendo un bo traballo, pero bueno, si é certo que un concello como Grove posiblemente teña que abordar a necesidade de cubrir esa plaza de unha forma máis permanente e estaremos atentos ao concurso para intentar cubrir. En canto encargado do almacén e a EDAR, o procedimento deben saber que
na administración non é como unha empresa privada. En primeiro lugar, temos que aprobar esas prazas nunha oferta de emprego pública e a partir de aí continuar co procedimento para sacar as bases e poder cubrilas. O encargado de almacén estábamos valorando de sacalo aínda que fora de xeito interino, porque si é certo que agora a persoa que está de auxiliar administrativo rematará no mes de abril, dado que o seu contrato así o estipula. E en canto a encargado de almacén, pois a ver se somos capaces de cubrirlo, polo menos interinamente, hasta que se aprobe a oferta de emprego que saque adiante a praza de xeito definitivo. A xerencia de EDAR non é tan doado porque son postos que están moi cotizados no mercado de empresas privadas e, polo tanto, cubrir a dirección da EDAR non vai a ser doado para unha administración como Concello. Estamos valorando outras opcións e en eso estamos traballando, porque si coincidimos de que é necesario ter unha dirección e unha xerencia para unha xestión como é a depuradora. Respecto aos plásticos da lanzada, non é solamente a lanzada, son os 25 areais do Concello do Grove que, dados os temporais deste inverno, pois é certo que estamos cunha situación de praias que vai necesitar axuda de outras administracións, porque desde logo o persoal do Concello do Grove non vai a ter capacidade para limpar todo isto. Estamos limpando, xa temos recollido na lanzada varios colectores de lixo, colectores de obra, non estou a falar con colectores de residuos, senón de obra, e vamos, do que hai, do que temos recollido o que hai, pois é un porcentaxe moi pequeno. E, bueno, pois seguramente teremos que, desde o Concello de Grove, promover algunha campaña de colaboración e solidaridade de limpeza de praias, porque a situación delas despois deste inverno son realmente complexas. O baño de Confín vaise inaugurar, abrir esta mesma semana. De feito, íbamos a facer este fin de semana que xa pasou. Bueno, había aí un pequeno inconveniente de última hora, pero sí que durante esta semana convocaremos para a apertura xa do baño e Confín e que entre en normal funcionamento. A subida a Meloxo, como ben sabes, non depende xa do Concello do Grove. Están os técnicos da Diputación de Pontevedra facendo os últimos cambios para que nos propoñan un borrador de convenio e, en último caso, poder asinalo co presidente da Diputación. Unha vez que se faga eso, non coñecemos os términos do convenio, porque, como digo, non temos nen borrador, non sabemos quen vai a ser o licitador da obra. Entendemos que será a Diputación de Pontevedra, pero o primeiro sería aprobar ese convenio, asinar ese convenio de subida a Meloxo e a partir de aí confiar en que canto antes se licite a obra por parte da Diputación e se execute, porque creo que todos en este pleno coincidimos que é unha das obras máis necesarias do noso Concello. Mesmo pasa con Luís Antonio Mestre. Temos xa un borrador aprobado en Xunta de Goberno de convenio, trasladouse a Consellería competente para elo. Ahora só esperamos, según nos informaban os técnicos da propia Consellería, está pendente de que este convenio acuda ao Consello da Xunta de Galicia para a súa aprobación e posterior sinatura, de tal xeito que en ese momento o Concello de Grove xa sería competente para licitar a obra de Luís Antonio Mestre, porque aquí sí que o convenio, o primeiro punto que recolle é a cesión da titularidade da estrada, en este caso da rúa Luís Antonio Mestre, para o Concello do Grove, de tal xeito que será o Concello do Grove o que licite a obra, que, lembramos, é de 2.600.000 euros. A partir de aí, nese momento de licitación, que é cando hai que axustar todo o proxecto, rematar concretamente o proxecto, os pregos, por suposto que teremos reunión con todos os grupos políticos, tal como tiñamos acordado no pleno que se votou o proxecto. Hai unha empresa xestora da Gastromeca, é certo que se presentou unha alegación por parte de outra empresa xestora e ahora mesmo estamos en proceso de resolución para adxudicar definitivamente a xestión da Gastromeca. Non teño constancia a día de hoxe que haixa sentenza respecto a San Mauros Velatorio, pero desde logo preguntarei mañá mesmo ao despacho que está levando esta demanda
e que me informe de si realmente hai algún tipo de sentencia ao respecto. Quero precisar unha cousa porque xa se ten dito máis dunha vez e hoxe sí que creo que é moi necesario precisar. O voceiro do Partido Popular acaba de dicir vostede xa sabe de que vai isto porque foi unha licencia que vostede denegou. Ten que saber perfectamente que un alcalde non dá nin denega licencias. Quen dá e autoriza ou denega licencias é a Xunta de Goberno del local. E sempre as dá. Por qué? Porque para dar unha licencia urbanística ten que cumplirse ao menos dous requisitos, un informe favorable de urbanismo e un informe favorable de secretaría. Cando estes dous informes son favorables, vai a Xunta de Goberno local e a Xunta de Goberno local o que fai é ratificar ese acordo e eses informes, porque ademais, como ben sabe vostede, unha licencia urbanística é un asunto totalmente reglado e unha xunta de goberno non se pode opoñer a dous informes favorables que son totalmente necesarios. Por lo tanto, sexamos máis cuidadosos coas expresións e as palabras. O alcalde nin dá nin denega licencias, eso fai no. A xunta de goberno sempre e cando se cumplan as condicións de que ten informes favorables de urbanismo e de secretaría. Respecto ao Pexón, pois tuvemos unha reunión con Costas fai 3 semanas, a partir de aí chegamos a un punto de que temos que corrixir varias cuestións que desde Costas nos trasladaron, o equipo redactor todo o traballo de redacción nova deses puntos concretos está feito e ahora se está facendo os cambios nos planos. No momento que teñamos os planos xa corrixidos, temos que volver a mandalo a Costas para que, se coincide co que se acordou naquela reunión, Costas poda evacuar un informe favorable e a partir de aí continuar co Pexón. Iso que significaría, como esta corrección que nos está pedindo Costas supón cambios na redacción de algunhas dos documentos do Pexón e principalmente cambios nos planos do Pexón, antes de mandalo á Xunta de Galicia terá que volver a vir a pleno para aprobalo provisionalmente e mandalo definitivamente outra vez a Xunta de Galicia. Me sorprende moito algunha reacción de sorpresa que vexo na oposición, pero saben que cando nun documento destas características polos informes sectoriais se modifica, aínda que sexa unha coma, un punto, é obrigado traelo a pleno novamente. Por qué? Porque a Xunta hai que mandarlle sempre a última versión aprobada polo pleno. Se ora Costas nos manda cambiar unha serie de planos, que tampouco son moitos, a verdad, porque son 7 puntos os que nos manda a corrixir, aínda que fora un solo plano, temos que volver a traelo a aprobación provisional por parte do Pleno para poder mandalo á Xunta de Galicia e que a Xunta de Galicia, se así considera, o aprobe definitivamente. Me sorprende que me traiga a pregunta de RPT como está isto, porque saben vostedes perfectamente como está a RPT. Creo que xa se falou no último pleno e tamén en rogos e preguntas e volvo a sacar. Eu creo que temos un acordo como nunca se tiña chegado na historia do Concello de Grove con os sindicatos para aprobar a RPT, pero é certo que hai un condicionante que é a parte económica. A parte económica non se pode atender por parte do Concello porque é unha das peticións que nos piden os sindicatos para asinar a RPT. No momento que podamos presentar un borrador de orzamentos e podamos recoller unha partida económica para RPT, desde logo, en ese mismo momento nos sentaremos cos sindicatos para formalizar o acordo definitivo da RPT e que entre todos sexamos quen de que poñamos en funcionamento esta RPT. E despois a cuestión a SGAE. Bueno, a deuda que hoxe en día temos coa SGAE, falo en números redondos, en canto a sentenza e en canto a deudas por liquidacións de anos posteriores, está en torno aos 98.000 euros. Estamos negociando coa SGAE unha forma de pago. Creo que vamos a chegar a un acordo coa SGAE en breve, porque, bueno, hai vontade polas dúas partes de chegar a ese acordo. Creo que a sentencia con Costas iba casi aos 50.000 euros e despois temos 45.000 que van desde o ano 19 hasta o ano 25, donde, bueno, pois dada a situación, quedan pendientes todas esas liquidacións que se
bueno, como ben saben, nos recurrimos, nos deron a razón parcialmente en primeira sentenza, pero despois é verdade que despois non a tuvemos. Bueno, o que queda de débeda, ao fin e ao cabo, é a débeda que corresponde prácticamente a 10 anos de SGAE, 2015-2025, que iso máis ou menos estámoslo a cifra, como lles digo, en 98, non máis de 100.000 euros, e agora estamos coa SGAE negociando para chegar a un acordo en un plan de pagos e, como digo, as negociacións están moi avanzadas e creo que en breve podemos anunciar un acordo coa SGAE para atender e poñernos ao día con esta débeda. En principio creo que están respondidas todas as rogos ou preguntas que se trasladaron, polo tanto, non habendo máis puntos na orden do día, levantamos a sesión. Moitas gracias, boas noites.